Joder, Rosa, cantos somos? Sabes? Cuidado. Casi non collemos pola carretera, cuidado. Escoita, pero estamos os millores, Lito. Os millores. Pois mira que entrega llevamos a fazer. Eu só, con Rosa aquí. Hola, Fran. Ay, hola, ¿qué tal? Hola, ¿Qué tal estades? ¿Qué tal? Muy ¿Estás bien. contento co Sí, resultado? Sí, sí, sí. Muy bien. Pues muy bien, a veces muy bien así acabada, porque leva desde que se fixo, leva así. O que máis me gustaron, parece mentira, pero é o máis sencillo. Unhas tablas que tapan aí a entrada do alprende é o máis insignificante, pero non sei por qué. Foi o que máis me gustou. É o máis fácil de facer, pero o que máis me entrou. Cambiou a cousa, non? Sí, cambiou moito. Bueno, xa non te acordarás do principio, pero... Sí, xa non Aquí sei, había bloque, xa non sei onde está a miña casa, xa non Ah. sei se aí está o eu. Bueno, é que antes eran todo paredes de bloque á vista, Sí. tiñas bloque na casa, bloque no pallal, Sí. sacase nas cuadras, Sí, sacase todo. non se diferenciaba o que era vivenda para ti da que era a vivenda dos animais. Claro, claro. Antes era todo bloque, que iso a Rosa non lle gusta nada. E bueno, diferenciamos entre casa e pendello. Eu creo que agora ya aumentou bastante o presupuesto da casa, con isto. A parte de que dentro seguro que xa o notaches. Non notaches a de noite unha melloría na temperatura? Pois non, eso non te... Porque ainda non estamos no inverno. Cando veña o inverno saberás. Pero sí, sí, a tella quedou moi ben posta, se ve moi bonita. Cando fun a traer o onte a burra, se veía todo moi ben, se veía todo moi ben. En principio, vamos facer o tellado a Adrián máis eu solos. Eu non sei a quen se lle ocorreu a tolura esa. Pero menos mal que non mitad da semana dixo, vou ter que traer que poñan a tella, senón non vamos dar feito. Tú imagínate como de largo e grande era o tellado para que tiveran que vir 6 homes aí poñer o tellado. E bueno, dentro que caben 2 días, foron amañando. Veu Pedro, apoio en albanelería. Veu Matías, apoio en carpintería. Viñeron uns da tella. A ver, eu non sei por que te queixas, De vicio, queixome de vicio. Pero aquí estou só. E ao mellor, na seguinte, pois vas ter que vir ti só. Bueno, só non estás comigo. A próxima vez entregará unha inteligencia artificial. Ademais, temos un compañeiro que cree bastante niso. Entón, bueno. O máis importante, que é o que me importa a min fora críticas, é que ti quedases contento coa experiencia. Por suposto. Sí, gustache o resultado? Sí, sí, sí. Me sinto moi contento, abraiado de ver isto feito. Eu creo que valiu a pena, non só pola albanelería, que nos quedamos sempre moito co recebo e coa tella, pero tes moitos detalles de carpintería, o portal que está pintado, todo o tema dos marqueados das ventás. Tiñas aquí esta parra que estaba pobre, un pouco a monte. Sí, a parra tiña totalmente abandonada. E Carlos pois fixo un invento pois un pouco, porque os dous non estábamos moi de acordo nesta obra. Eu tiña como unhas expectativas moi altas de che facer pois cousas creo que un pouco imposibles, verdad, Litos? E el pois tiña unha idea un poquinho máis sinxela e creo que chegamos a un punto medio que, a parte de que queda bonita estéticamente, tamén tes unha parte para disfrute teu, que son todos estes bancos, así un pouco en conxunto, armonizando con todo. Gústache? Os bancos están moi ben, están unha maravilla. Jolín, salir afora, sentarte, pois é unha maravilla. Está no gran, claro. A parte que diferenciamos no tratamento das fachadas, o que che decía antes, cando estaba todo en bloque, non sabías cal era a túa casa e a casa dos animais, case, non? Entón, co acabado máis fino do recebo na casa, diferencias o que é a vivideiro do acabado enfoscado que agora tes nas cuadras, vale? A tonalidade é a mesma, pero teñen un acabado como máis rústico pos animais e máis fino na túa casa. A parte, recordas que se vían as viguetas de formigón que quedaban á vista e, bueno, Carlos pois forrounas ca madeira, doulle este acabado como máis embellecido, máis rústico e igualou un pouco pois todos os dinteis tanto da zona da cuadra como das ventás. O das viguetas xa o puxo... Non, o primer día non, puxo o segundo. Eso eu creo que o Rosa non o viu hasta hoxe, pero bueno, eso dalle un toque especial que
Ao final tapas e non tan á vista. Se me axudades, saco unhas cousas e probades a sorpresa que teño para Non terás todos outra vos. tarta, desas Bueno. tan ricas. Vide e sacamos unha sorpresa. Bueno, Axudades. Oi, somos dous, tócanos a máis, Eh? Litus. Claro. Dentro do malo hai algo positivo. Viche, ser poucos tamén é bo para algunhas cousas. Claro. Imos encantados, Fran. Durante a semana fixen algunha cousa e hoxe, sí, tamén fixen algo. Xa verás como nos vamos poñer con isto. Come todo para nós Mira, os nai. dous sós. Bueno, pos tres, que Fran tamén comerá. Come algo Mira, tomarei como e nos vamos logo. poñer. Carai, este queixo ten unha pinta... Que as botellas igual te pasaches un pouco, Fran? Ai, 2 por cabeza. Porque Isto. a verdade é que Fran non traballou moito nesta obra, pero bueno, o seu traballo foi a repostería. Puxenos aí uns postres, puxenos uns bons chupitos aí que picaban pola gorxa abaixo. Bueno, veña, A ver. pilla aí, que chupito queres? Pois non che sei, o de kiwi mismo. Mira Kiwi. que boa pinta ten, veña, pero Kiwi. por brindar un pouquiño, Vamos a acabar a botella por menos. Bueno, tamén collín a que menos ten, Bueno, Para min pouco. Pero sentámonos todos ali, os que pudemos, probamos algo. Lito,